Nos no facemos actos solamente pues, para facer unha foto, aunque vamos a gravar todo este acto e logo poñeremos a disposición de amigos e familiares. A imposición do horror non pode quedar impune. Logo explicaremos, pero esta exposición ten dous intereses, un interés moi grande. Primeiro, porque se recolleron fotografías. Segundo, porque temos os familiares que van a recordar o que pasou. E terceiro, porque vamos a iniciar unhas denuncias para presentar na querella argentina contra o franquismo, porque o franquismo pudo salválos e non os salvou. E iso hai que contalo, hai que decilo e hai que denuncialo.